nace ao monte do Monte Pedroso, na parroquia de Xoandres, a Laracha, preto do límite co concello de Cercedo, concello polo que discorre durante un pequeno traxecto, sendo outro tramo de límite entre os dous concellos, para logo volver a entrar xa na parroquia de Xoandres. Seguimos o curso do río principal, comprobamos que toca ou cruza un total de 8 parroquias do concello de Laracha: Xoandres, Erboeiro, Coiro, Pestón, Torás, Vilaño, Cabotilaño e Maio. 6 no de Carballo: Bequillo, Berto, Carballo, Sísamo, Gollán e Cantas. 5 no de Coristán: Oca, Xariña, San Xusto, Cereo e Verdes. 4 no de Caballo: Corcoesto, Oesto, Cesullas e Cames. E finalmente, polos de Xornes, Langueirón, Tallo, Tella, Anllóns e Cospindo no de Ponteceso, ou seja, un total de 29 parroquias. Outra particularidade ven polo trazado do seu curso. Durante algo máis de 1,5 km discorre de noroeste a sureste, nos que os primeiros 500 metros están dentro da parroquia Xoandres, para entrar logo no concello de Cercedo, ou seguir vivindo entre ambos concellos. A altura do lugar das lavandeiras toma a dirección nordeste, ata chegar á aldea da Veiga, onde se xunta co que ven do Xaro, riego da Cerqueira. E a partir de aquí toma unha clara dirección predominante de leste a oeste para non abandonar máis a comarca de Lantinos. Cabe subliñar que todos os maiores afluentes son pola súa marxe esquerda, que circulan preferentemente de sur a norte, e xuntanse co principal, donde se xunta co principal. Entre eles temos o Acheiro, de 12 km, o Rosel, de 21, a Balsa, de 9,49, o Bao, de 14, o Calvar, de 15, o Cundís, de 12, o Esmoriso, de Avás, de 14, en tanto que pola marxa dereita só son dignos de citarse o Agraño, de 6 km, o Queixo, de 10, ou o Piñeiro, de 7. Como se ve, bastante máis curtos que os da marxa esquerda. Cando se xuntan Anllóns ao Rosendo, preto do lugar de Cepeiro, no Coristán e Carballo, chegarían recorridos 36,8 km ao Anllóns e 21,3 ao Rosendo. Hai estudos que aseguran que o caudal do río un terzo correspondería ao Anllóns ata Carballo, outro terzo ao Rosendo cando se xunta co Anllóns, e un terzo restante os aportes que veñen despois da confluencia destes dos ríos. Dos 742 km que ten a comarca de Bergantiños, 516 están drenados pola cuenca fluvial de Anllóns, que é arredor do 70%. Para a superficie da súa cuenca ocuparía o 5º lugar nos ríos galegos. Por a súa longitude, 71,46 km, situaríase no 6º lugar entre os ríos galegos, despois do Miño, Ulla, Tambre, Eo e Eume. Iso sí, sen contar o Sil, que ten unha parte importante do seu recorrido fora de Madrid.